Bos Aires acolleu o 8º encontro das Ferreñas, un evento que reúne a algúns dos máis destacados cantareiros e pandereteiros do país austral. Galegos da diáspora que manteñen vivo o noso folclore na chamada Quinta Provincia. Algunhas das mulleres cantareiras e pandereteiras da Argentina deronse cita no 8º encontro das Ferreñas de Bos Aires, unha xuntanza na que significaron algúns dos toques e cantos máis representativos da nosa cultura musical recollidas no rural galego. As 10 agrupacións participantes deixaronlle claro ao público que a semente da nosa tradición oral xermolou con forza en América. Moi bo nivel de cantareiras, ademais as rapazas e os membros dos conxuntos perfeccionanse ali en Galicia. De a pouco hai grupos nuevos que van saliendo en la Argentina que nos vamos dando cuenta por Facebook o que nos avisan, mirá, formamos un grupito, queremos empezar a cantar. Es buenísimo porque te vas alimentando del resto de los grupos también y vas viendo cada uno con su estilo de que forma siente a Galicia. Alalás, muiñeiras e xotas exténdese polo vasto territorio argentino e hoxe atopamos agrupacións folclóricas galegas dende a selva do Iguazú a xélida Patagonia pasando polos viñedos mendocinos. Es digno de que sea visto, no solamente para el gallego, sino para la Argentina tamén. Os organizadores do Encontro das Ferreñas agardan seguir medrando e que ano a ano a Argentina siga coñecendo unha arte que honra a Galicia.